para entrar pasado mañana en el 6º Festival Ateneo Barroco, del que él es uno de los participantes desde el primer festival. El disco que nos va a presentar lleva por título Padre Cóndor. No sé si lo voy a pronunciar bien, Yaya Kuntur, en quechua. La obra es del grupo Ars Atlántica, que dirige él, y su objetivo es hacer sonar, o podríamos decir, dar vida a una música del siglo XVI que ha sido muy estudiada, pero no traducida a la música práctica hasta ahora. Dentro de la labor de investigación que Manuel Vilas está llevando en torno a la música para arpa, así como la recuperación de sus distintos tipos, nos va a presentar ahora el arpa virreinal peruana. Creo que la recuperación de la música que llevaron a las tierras americanas los misioneros españoles, fundamentalmente los jesuitas, tiene una gran importancia para la historia de la música barroca desde las tierras de ultramar. El disco se centra en un himno católico en quechua, del que se pretende ofrecer una rápida panorámica a través de su historia desde sus inicios en el siglo XVI hasta el siglo XX, realizando el esfuerzo no solo de la interpretación musical de los signos religiosos, sino de hacerlo en el lenguaje propio de sus habitantes, en este caso, como hemos dicho, pues el quechua, aunque también recoge himnos en latín, que era como también se hacían. El disco está interpretado por Magali Rebollar, voz, y Diego Blázquez, tenor, con Manuel Vilas al arpa. Para mí es además un placer poder presentar no solo a un virtuoso del arpa y a un gran investigador musical, sino también a un buen amigo desde hace años. Muchas gracias, Manuel, por tu interés en dar la primicia de tu disco y la presentación en el Ateneo. Gracias. Bueno, moitas gracias, Carmen, moitas gracias ao Ateneo, o interés por mostrar, falar un pouquiño deste novo disco. Aquí o temos, que sempre, para mí é unha alegría. É un disco totalmente autoproducido. Por lo tanto, todo tipo de gastos, todo tipo de inversión, fixen eu un pouco polo interés que teño nas músicas do Perú. De feito, a miña idea é facer unha serie de discos dun enfoque un pouco diferente das antigas músicas do Perú. Este sería o segundo volumen. Houbo previamente outro chamado Castilla del Oro, que adiquei aos conquistadores do Perú. E aquí, aquí vemos aquí a portada. A verdad que este disco surde un pouco polo meu interés pola música en concreto do Perú, que ven un pouco polo meu instrumento, pola arpa. Aquí vemos unha representación. E como inevitablemente teño interés polas arpas antigas, como non vou ter interés polas arpas antigas do Perú, en este caso un instrumento introducido polos españois que foi por uns caminos, por uns derroteiros moi concretos que chegou hasta os nosos días. A arpa sigue utilizándose ampliamente en Perú e a origen está nestas arpas do século XVII introducidas polos españois. Ben, aquí vemos aquí a portada do disco con este anso, esta portada que lesín, que vou falar un pouco de onde ven esta representación. Primeiro temos que ir a unha iglesia moi pequena en Bolivia. Nesta época, aínda que o disco está dedicado ao virreinato do Perú, claro, nesta época, en concreto, este área, esta cidade de Oruro, pertencía ao virreinato do Perú, ou se non, é parte de Bolivia. Aquí temos a portada da iglesia de Santiago Apóstol de Huachacalla, departamento de Oruro. Unha iglesia pequena, unha iglesia de tipo rural, unha poboación moi pequena, de uns casi 5.000 habitantes, por aí máis ou menos. Creo que están en crisis ahora tamén de habitantes, un pouco polo éxodo que vai ás grandes cidades. Aquí temos a portada, como está actualmente esta iglesia. Non se preocupe, non pasa nada. Sí, non pasa nada, tranquilo. Ben, dentro desta iglesia
hai uns frescos impresionantes, a pesar dunha iglesia de estilo rural, pequena, humilde, uns frescos impresionantes cuns anxos músicos. Bueno, en este caso é a mesma iglesia, pero como está un poquinho, con a distancia un poquinho máis atrás, bueno, a uniformidade arquitectónica, bueno, non é precisamente, non só pasa tamén en Europa, tamén ali, aí temos este edificio que lle puseron justamente diante da iglesia. Bueno, isto que teño aquí é un pouco unha anécdota, non? A iglesia de Santiago Apóstol, aí a vemos, co cartel das festas de Santiago Apóstol deste ano, de 2024. Aquí vemos o cartel, aí vemos os pasantes, que son como os mayordomos aquí, non? Como os que pagan un poquinho, os que organizan as festas, non? Aí vemos a iglesia un poquinho retocada, a imaxen de Santiago Apóstol, aí a un lado. Por suposto, se celebra o 24, 25, 26 de xullo as festas de Santiago Apóstol de Huachacalla. Aquí vemos, entón, bueno, pois curiosidade o cartel deste ano, das festas. E dentro da iglesia están estes frescos impresionantes con este anxo arpista. Aquí o vemos. Non hai fotos boas. A mí costoume encontrar esta foto, esta boa reproducción, para así reproducir a arpa. Claro, é que a historia é que isto era necesario para reproducir o instrumento. Entón, como instrumentos do século XVII en Perú non quedaron ningún, entón o que temos que recurrir é a iconografía. En primeiro lugar, a un luthier, o sea, a unha persona experta en construcción de instrumentos antigos e que teña conocimiento das antigas arpas americanas, e a partir de aí, e desta iconografía, facer unha reproducción, que é a que utilicei para este disco. Entón, este foi o punto de partida. Este anxo, maravilloso, fantástico, tocando esta espléndida arpa, que para mí é unha das mellores representacións que hai dun arpa dos séculos XVII e XVIII no Perú, por lo menos das que coñezo eu. Aquí vemos o anxo, aquí vemos o instrumento, e aquí vemos o instrumento e que a reproducción que mandei facer, bueno, pois para facer o disco, e aparte tamén para mí para investigar como son a música e as arpas antigas do Perú. Entón aquí vemos a arpa original, aquí vemos a reproducción o máis fielmente posible, que intentou, bueno, pois eso, semellar máis os adornos estos que están aquí, que isto aparece moito na pintura cuzqueña, este tipo de ornamentos, e, bueno, o máis parecido. Aquí, por exemplo, o luthier fixo unha especie de estudio, a ver, eu non entendo nada de informática, limpiou isto a partitura, fixo aí unha especie de limpiado, non sei como fixo, e quedou a imaxen así sola, pois para saber que animal podía haber aquí, non? Aquí está a ave, aquí está o que pode ser un otorongo, que agora falaremos desto, e, bueno, a partir de aí, sobre todo o coñecemento das arpas antigas, das arpas de un orden, e tamén o luthier que fixo un traballo de campo no sentido en que foi, por exemplo, a certos conventos, un en concreto en Arequipa, que conservaba unha arpa. Entón, a partir de aí, entre esta iconografía, estes detalles das arpas reais, se fixo a reproducción o máis fiel que se pode facer, porque ao final sempre hai algo de especulación. Bueno, aquí vemos máis imaxes, diferentes puntos de vista. Aquí está, isto era importante para min, os animais, que isto aparece moitísimo en moitísimas arpas peruanas. O ave é unha figura que pode ser ou un felino ou un ser humano ou un simio, depende. E, bueno, aquí vemos o instrumento. E aquí, vistas un poquinho máis cercanas. Nos creemos que isto é un otorongo, un jaguar, que ahora veremos. Un cóndor, outro tipo de ave, e, bueno, pues diferentes puntos de vista. Claro, isto que determina que sexa unha arpa virreinal peruana, sobre todo a decoración, porque isto é unha arpa dunha fila de cordas barroca normal e corriente. O sea, unha arpa, bueno, pois, como pode ser aquí calquera do século XVII, pero que determina o que ten un sentido así máis autóctono é a ornamentación. Estas dúas figuras animais. Ben, estas figuras animais que poden ser así rapidamente. Bueno, esta é unha páxina dun maravilloso libro de Felipe Guamán Poma de Ayala, criollo do Perú, que a principios do século XVII entrega un manuscrito gigantesco cheo de imaxes moi bonitas,
bueno, donde fala un poquinho, pois eso, dos povos de indios, donde fai denuncia social, donde fala de historia dos incas, fala da chegada dos españoles, fala de moitísimas cousas. Este manuscrito ahora está en Dinamarca. E nunha das páxinas aparece isto: las armas del reino de los incas, por aí, de los reyes incas. As armas son, aquí está, Curiquinquitica, aquí está, el picaflor de oro. Aquí vemos o torongo, o jaguar, que se parece bastante á figura da arpa de Huachacalla. Aquí vemos a madeira, que é chunta, e a maro, que é a serpiente. Entón, aquí están os elementos que aparecen na arpa. Pero vou para atrás. Aquí está Curiquinquitica, o cóndor, pode ser tamén un cóndor. Aquí está o torongo, o jaguar. Aquí está a maru, a serpente. Espera, que isto se ve mellor aquí. Aquí. É así unha especie deste enraizado que pode ser a serpente. Despois está o que é chunta, que é a madeira, en caso a palmeira, indica que é un árbol. Entón, realmente, esta arpa ten os símbolos do Inca, do antigo Inca. É un instrumento totalmente criollo mestizo. Bueno, para reconfirmar todo isto, aquí está esta imaxe que é fantástica, deste cuadro que está en Brooklyn, en Nueva York, donde aquí vemos a Manco Cápac, o primeiro Inca, co o torongo a un lado e con Curiquinquitica a outro. O sea, a ave é, bueno, un felino. A veces, hai veces que non se sabe se é un simio, se pode ser un ser humano, bueno, depende. Pero aquí vemos a simbolosía do Inca na arpa representada. O que isto fai realmente un instrumento autóctono. O sea, a orixe, a feitura do instrumento é español, pero esa decoración, os elementos, a simbolosía é totalmente peruana. Bueno, neste disco, isto o referente á arpa, que ahora escoitaremos, pero para o disco, claro, bueno, contei con dous cantantes moi diferentes, os dous. Eso tiña clarísimo. Por un lado, está a cantante peruana Magali Rebollar, que non ven do que se chama música antiga, que ven do mundo da música tradicional dos Andes, natural de Ayacucho, quechua falante, e aparte gran coñecedora do mundo da música andina, que para min era importante, porque non teño esa tradición, porque teño descoñecemento da lingua quechua, entón a súa contribución foi realmente importante. Eso por un lado, non? Polo outro, sí que quería un cantante, que é o caso de Diego, que reflexara máis o mundo, por decirlo máis, o mundo español, o mundo criollo, que tivera outra formación vocal totalmente diferente, para mostrar os dous aspectos, o aspecto autóctono do Perú, o indio, como dicen nas crónicas, indios ou naturales, e por outro, os españols, os fillos de españols ou criollos. Entón, estas dúas maneiras de cantar están metidas no disco, acompañadas polo son deste instrumento que, como vimos, tamén é mestizo. Ben, antes vamos a escoitar primeiro un vídeo con unha das pezas. Entón, a ver, teño que ir aquí. Ben, a peza que imos escoitar é un himno en quechua do século XVII, que é quizá a peza máis famosa do barroco peruana, Hanakpacha Kusikuinin. É un himno dedicado á Virgen en lengua quechua do século XVII, composta por Juan Pérez Bocanegra, un sacerdote. Bueno, efectivamente é unha obra bastante lunga, con moito texto. Nós non facemos todo o texto, senón duraría media hora aproximadamente. Entón fixemos unha selección destas estrofas en quechua, adicado, como xa dixen antes, á Virxen, con todos os seus elementos, os seus atributos. Hanakpacha Kusikuinin canta Magali Rebollar, esta cantante que lle dice que ten esta formación da música tradicional do seu pobo de Ayacucho, acompañado por esta arpa que reproducimos, a arpa de Santiago Apóstol de Huachacalla.
Gracias. Bueno, isto foi grabado, non foi grabado en Galicia, foi grabado en Jerez de la Frontera, en unha iglesia fundada por Alfonso X, pero xa bastante reformada. Bueno, a cuestión é como din con Magali. Para min era moi importante elexir o tipo de voz adecuada que eu estaba na miña mente. O sea, este himno, a versión original é un himno a 4 voces, para facer como procesión en unha iglesia cerca de Cuzco, Andahuaylillas. Entón, o que fixen eu é un arranxo, levei a meu terreno esta obra tan famosa, non? Entón, bueno, fixe un arranxo para a arpa, fixe unha introducción, e, bueno, levei na un tempo, sobre todo inspirándome nun tipo de tonada peruana que é o guaino. Entón, collín elementos estos desta música tradicional do Perú e a traspasei e apliquei a esta obra do século XVII. Ben, tiña clarísimo o tipo de voz que quería, pero claro, a ver, estamos en España, en Europa e tal, e, bueno, en Perú hai moitísima xente que canta así, claro, está cheo, pero como un disco autoproducido, para min traer de Perú alguén, pois era inviable. Entón, puseme a facer un pouco de investigación, a ver que xente en Europa, que cantantes peruanos coa tradición andina, que canten quechua, que sepan moi ben, que teñan aí dentro raíces de todo isto, bueno, para pedir a colaboración, non? Entón, bueno, as maravillas que teñen as internet ahora, puseme a buscar por YouTube, e di con Magali que me gustou moitísimo o traballo, porque efectivamente unha cantante quechua falante é de Ayacucho que aterra un pouco deste tipo de himnos, dos himnos antigos en quechua. Bueno, o tipo de repertorio que facía era moi axeitado isto. Entón, bueno, casualmente vin que vivía en Madrid, o cual foi unha alegría para mí, que non vivía en Moscú nin en Estocolmo. Entón, bueno, millor. Entón, claro, como conectas con unha persona que non coñeces de nada. Isto foi curioso porque, bueno, din con ela, falei con ela, e claro, cando lle contei todo isto, ela mirábame como dicindo, bueno, este quen é, tolo quen é, onde me vou meter e tal. Pero claro, empecé a contar a historia, sí, destas cancións, destes himnos en quechua e tal. Claro, ela non coñecía nada de todo isto. Entón, bueno, al final conseguí, e interesou participar, probamos durante 2 anos, porque, por exemplo, Magali non lee música, entón vai todo por la oralidade, o sea, por a transmisión oral. Eu lle tiven que cantar exactamente as pezas, ela se tivo que aprender de oído. Entón, é un proceso un pouco máis longo. Entonces, bueno, así, esporádicamente, cando eu iba a Madrid, pois quedábamos, entón así, pois iba aprendendo as cancións totalmente de oído, que tamén para mí era moi interesante isto, non? Bueno, ao final montamos o programa e conseguín que ela se interesara por isto, porque ademais, a pesar de ser ela da ida da Cucho, da terra, do himno en quechua tal, non coñecía nada de toda esta música, non? Entón, para ela foi tamén unha especie de shock de dicir, bueno, vai vir aquí un tipo de Santiago, de Compostela, a mostrarme a música quechua antiga a mí, bueno, tal. Entón, bueno, foi un pouco así, un proceso bonito, no sentido de que, bueno, aprenderse oralmente as cancións, para min aprendí moito porque din unha perspectiva totalmente diferente que se unha cantante de música antiga que o fai facilmente, lle das a partitura e fai a primeira vista, pero eu non quería eso, eu quería o sabor vocal, a maneira de cantar dela, esa especie de deixes que teñen, esa maneira de cantar agudo que é moi característico desta zona dos Andes. Desde logo, se a pronunciación del quechua que é impecable, absolutamente. Entón, buscaba ese tipo de vocalidade. Por sorte, bueno, puden probar con ela, experimentar e ves un campo realmente aberto moi interesante da interpretación da músicas antigas do Perú. Ben, pero hai outro cantante, como dicen antes, vale, temos a Magali, que sería a parte india o natural, e a parte dos españois ou dos criollos, os nacidos, fillos de españois nacidos ali no Perú, non? E por iso buscaba unha voz un poquinho máis, sí, máis semellante, máis o coñecemos nós dos cantantes de música antigua ou de música académica, non? Neste caso, Diego, un cantante de formación totalmente clásica, de música, canta no Coro Nacional de España, o sea, un cantante de formación totalmente académica. Entón, bueno, con moita experiencia, por exemplo, no canto gregoriano, no canto llano, e na música antigua, entón, bueno, a súa perspectiva totalmente diferente.
Entón, o que imos escoitar agora escoitamos primeiro un himno en quechua, agora vamos a escoitar un himno en latín, que é unha lengua tamén moi utilizada por parte dos evangelizadores, o quechua por un lado, o aimara, no? Neste caso o quechua, pero tamén o latín. Entón, o que imos a escoitar é un himno que procede da catedral, dun himnario da catedral de Sucre, en actual Bolivia, pero que daquela era parte do virreinato do Perú. Entón, vale, ali hai unha catedral realmente con moitos fondos musicais moi importantes, pero normalmente os investigadores ou os intérpretes non se fixan tanto no que son os cantorais de canto llano, no que eu sí que me fixei. Entón, collí un himno a los ángeles custodios, porque a tradición do ángel de la guarda está moi arraigado ali, como aquí. Aquí, seguramente todos vos os acordades do ángel de la guarda, as oracións e tal. Bueno, é un tipo de oracións moi arraigadas aquí e ali tamén en Perú. Este é un himno aos ángeles custodios en latín procedente da catedral de Sucre na actual Bolivia, Catedral de la Plata. Gracias. Vale. Bueno, estes himnos o sea, solamente aparece... O sea, no original, no manuscrito original, solamente aparece a voz de él, a voz do cantante. O que fixen eu ca arpa, creíno eu a partir
reconstruínou a partir da melodía, bueno, tamén pola experiencia e o coñecemento da música desta época. Pero é que isto é unha cosa que se facía moito. Por exemplo, isto que temos aquí. Isto é unha apéndice, bueno, isto como unha especie, un libro, 3 libros de canto llano de música, un pouco así para entendernos, non? De finales do 18, de 1700, creo que 89. Por aí, xa finais do século XVIII. Entón, este libro onde explica todos os fundamentos da música, pois do canto gregoriano, do solfeso, bueno, todo, cantidad de cosas relacionadas ca música e ca liturxia e todo que debe de saber un cura, un sacerdote no tema musical, non? Aquí, por exemplo, pon que dos carmelitas den esta congregación de España e Indias. Eso que foi o que me animou a introducir neste disco unha destas pezas deste libro. Aquí vemos esta lamentación de Semana Santa que vemos que está solamente a melodía. O que fai o cantante é o que está aí. Pero que pasa neste libro, di, bueno, se hai un instrumentista acompañante, neste caso falan dun piano, ni máis ni menos, que para nós isto é unha marcianada total, un piano, porque estamos a finales do 18, que faga un acompañamento, uns acordes, pero a gusto do intérprete. Pero esta obra se interpreta así. O sea, o cantante canta o que está aquí, coñecer os rudimentos de como se lee isto, que ten a súa, bueno, que ten o seu intríngulis, que nos explica no libro, e despois o acompañante o que ten que facer con isto, ponerse a improvisar acordes, pero que non están escritos, pero que tens que saber facelo. Bueno, isto proveino eu a facelo ca arpa. E vamos a escoitar un pouquiño, porque a obra é bastante longa, pero vamos a escoitar un pouquiño desta lamentación. Vale, aquí. Isto toda a creación miña, isto que se está escoitando, unha improvisación, unha introducción. Vale, e agora entra xa o cantante aquí. Hasta aí un pouco para ver como é modus operandi, non? De que fixen para, unha das cousas que fixen para este disco. É, bueno, coller esta peza que me interesaba moito, é unha peza totalmente anacrónica. A finales do 18, isto sona casi a principios do 17. É unha obra totalmente anacrónica, ademais un tipo de lamentación libre, pero que lle tes que pôr acordes. Me pareceu tan interesante que, bueno, incluín aquí no disco, dura aproximadamente uns 8 minutos, a obra inteira, pero para min un dos grandes descubrimentos, bueno, para min que fixen nesta investigación, este tipo de lamentacións con acordes ao gusto do intérprete. Isto foi o que fixen tamén na peza que escoitamos antes, o himno este dos ángeles, de Ángel de la Guarda. Bueno, un momentiño, aquí, vale, isto. Vale, ahora imos escoitar, mezclar as dúas voces. O sea, vimos a voz andina, na figura de Magali, vimos a voz de Diego, un pouco as miñas pretensións, no
No que para min, claro, todo isto para min, o sea, que decir, no meu imaginario, o que sería unha voz española ou criolla é Diego, pero claro, é unha opinión miña, o sea, non, claro, non viví no século XVII, entón, hasta aí, no, podemos saber. Entón, imos agora a escoitar este himno, é un himno xa do século XX, porque este tipo de himnos, inda que naceron no XVII, no? Sobre todo os primeiros foron os franciscanos, chegaron ali, aprenderon as linguas, a evangelización, entón, bueno, hubo aí unha especie así de toma e daca, non? Aprenderon as linguas, retransmitiron, estaban estas especies de reduccións de povos de indios, donde aí estaba a evangelización orde do día, etc. Den este tipo de himnos chegaron hasta o século XX. Himnos en quechua, en latín, en quechua, pero sobre todo en quechua. Atravesan todo o século, bueno, nacen no XVII, como vimos o Janapacha, atravesan o século XVIII, este que vimos está en latín, dos Ángeles Custodios, ven, o XIX e no XX, ainda siguen visentes. Os himnos en quechua, lóxicamente, adaptándose aos tempos. Entón, os en día en Ayacucho, en Cuzco, en Huancavelica, siguen cantando himnos, saco música un poquinho máis acorde cos tempos, unha sona máis pop, outra sona máis antigas, depende, porque o xénero está aí, o himno católico en quechua, pero vai cambiando dependendo das etapas. Entón, o himno que imos escoitar agora é un himno do século XX, recopilado no século XX, pero seguramente do século XIX. En 1924, un sacerdote franciscano de Ayacucho pois fai unha especie de recopilación pola zona, no? Anotando, no? Ele explica, vai anotando os cantos que lle canta a xente, no? A xente do pobo, a xente, bueno, tanto das zonas rurais como das zonas urbanas, el vai anotando e queda reflexado nun libro que se chama Himnos católicos en quechua, que me costou conseguir un mundo. Ese libro porque me interesaba moitísimo, claro, para o disco, ese libro me interesaba moitísimo. E hoxe en día está digitalizado na Biblioteca Nacional do Perú, pero no seu momento que eu quise facer o disco non estaba. Entón, por sorte, o pude conseguir nunha librería en Rosario, en Argentina, aí conseguí un exemplar, e así pois pude facer un pouco, bueno, ler o libro, ler toda a música destes himnos en quechua de principios do 20 e finais do 19, e así facer esta versión da que imos escoitar agora, este Jesús Ruragni, unhas letrillas ao Santísimo en lengua quechua, donde cantan os dous tipos de voces, a voz andina, no? A voz dos indios ou naturais, e a voz dos criollos. Entón, imos escoitar este himno.
Ben, en respecto á lingua, ao quechua, bueno, que eu non falo quechua ni moitísimo menos, a me gustaría, pero non... O quechua que están cantando eles é un tipo de quechua moi concreto porque non así de simple de que ala quechua. Non, para nada, é un tema complexísimo porque depende da zona, depende da variante, incluso, según tamén me contou Magali, hai zonas de quechua hablantes que non entende casi nada. Entón, polo tipo de pronunciación, polos tipo de palabras que cambian, é un tema complexísimo a historia do quechua. Este quechua no que están cantando é o que se chama quechua pastoral, que un tipo de quechua un pouco non inventado, non é a palabra correcta, pero sí é que os españois, os sacerdotes, pois unificaron, non? Para unificar a lingua e que todos falaron o mesmo. Entón, non sei se escoitaron, hai palabras en español de repente, sobre todo as palabras piadosas, limosna, Dios, Jesús, todo este tipo de palabras son típicas non do quechua pastoral, que é o tipo de quechua, sobre todo da zona sur, que na que se canta este tipo de himnos. Por exemplo, no disco aparece, que, bueno, non imos escoitar agora, pero é o Te Deum en quechua, que é unha reconstrucción que fixen que me toleou bastante porque é o famosísimo Te Deum en latín, tan coñecido, pero pasado quechua, porque na súa época sí que se cantaba, pero non hai ningunha partitura desta versión. Entón, collín o que é o himno en latín e lle metín a lingua quechua. Entón, para iso tiven a axuda dun quechuista coñecido en Perú, Leo Casas Ballón, que é un cantautor, ademais, bastante coñecido, recentemente falecido. El me axudou, a verdad, sobre todo ca pronunciación, doutro tipo de quechua, o quechua ayacucho chanca. Entón, bueno, como verán, non sabendo quechua, había que asesorarse estas cosas que eran importantes, non? E, bueno, saber un pouco o sonido as tres pezas que escoitamos, tres himnos, un do século XVII, outro do XVIII, outro do XIX. E como o xénero vai cambiando dependendo das circunstancias. O primeiro é como música polifónica do XVII, o segundo é unha especie de melodía moito máis cantable, moito máis pegadiza, e non dos Ángeles Custodios. Este último xa casi hasta ten partes, non diría de ópera, pero ten influencia dun tipo de canto que se chama yarabí, e que ten influencias da música do XVIII, incluso diría casi, a verdade, para moito decir, pero sí, de elementos románticos. Entón, o xénero mesmo, pero vai cambiando dependendo das épocas. E, bueno, no disco tamén hai pezas arpa sola, hai o que isto falaba do yarabís, este tipo de cancións, a unha peza tradicional tamén. Bueno, é unha especie así de proxecto vistazo xeral a este himno en quechua, pero con máis cousas, de música religiosa, pero en quechua e en latín. E, bueno, a verdad que non vou falar nada máis, pero se hai algunha pregunta, algunha cuestión, algo que hasa que decir, pois, bueno, o disco está aquí, se alguén lle interesa, pois, ya está. ¿Alguna intervención? Tanto la recuperación del repertorio, pero también la recuperación de cómo era la interpretación de alguna manera, ¿no? Cuando haces esta versión en el arpa tuya a partir de la melodía, del canto llano. Entonces, un poco cómo pensaste el proyecto, si fue pensando primero en un arpa y después dijiste, bueno, si quiero hacer un disco, tengo que ver todos estos otros elementos, o más bien fue al revés. Bueno, creo non, empezou primeiro, claro, como o meu campo de traballo son as arpas antigas, sobre todo as arpas ibéricas, claro, si todo o coñecemento das arpas antigas españolas, etc., vale, moi ben, pero se inevitablemente, queras ou non queras, eso che desvía a América. Entón, claro, por suposto, que pasou con este instrumento
en Perú, en México, en Colombia, en Venezuela, etc. Eso é inevitable a unha persona inquieta, unha persona que se dedica aos instrumentos antigos, non? Entón empezou polo instrumento. E que empezou polo instrumento, de repente, bueno, empezas un pouco a indagar, vale, o instrumento que eu toco, a arpa, que pasou, por exemplo, en Perú? Como a historia, como arribou, como chegou, quen fon os primeiros, empezas a ler e investigar, e o que ten, e ti o sabes, que empezas a investigar, empezas a meterte, chega un momento en que dunha cousa se vas a outra, inevitablemente. Entón, claro, empezou primeiro polas arpas, pero xa non era suficiente. Vale, si as arpas sí, pero claro, vale, moi ben, pero despois hai unha serie de música aquí que ten voz, que ten texto, vale, moi ben, pero o texto cantaban as personas, pero que personas? Pero esas personas como vivían? Entón, aí empezas pouco a pouco, o sea, ainda que orixe sea o meu interés polo arpa, o meu instrumento, todo se vai diversificando, hoxe en día teño interés polo Perú, por todo, hasta pola política. Temas que aparentemente non teñen nada que ver, pero sí, ves noticias do Perú, ves documentais sobre Perú, sobre que pasou co Sendero Luminoso, incluso cousas... Ves todo porque unha cosa me vai levando a outra, bueno, porque tamén me gusta, son inquieto, non me quedo aí, non? Pero, efectivamente, o interés orixen é o instrumento e a partir de aí se vai creando todo hasta facer isto. E claro, por exemplo, neste tema destes himnos, claro que algúns se cantaban, pero como cantantes como o de música clásica, da música antiga. Pero claro, eu pensaba, lendo as fontes, bueno, pero se estos hinos foron compostos para estos, non? Para os indios, para evangelizar, cantaban eles, non? Pois se cantaban eles como cantaban. Non cantaban como na ópera ou cantaban como... Entón, vamos a buscar, non? Nesa tradición deles, vamos a buscar, a ver como facían, a ver como se pode facer, a ver se funciona, a ver se probando, non? Daí a figura de Magali, se probando ela, se contracomoda tal, é un pouco un proceso de investigación sonora, que me chamarlle así, pero orixen o meu interés polas arpas, sí, aí empezou todo. Alguén máis? ¿Has pensado en presentar en concierto alguna de esas piezas o has hecho alguna interpretación en concierto con estos cantantes o otros o solamente la grabación del disco? Sí, por ahora solamente a grabación, porque é bastante reciente, sí, por ahora solamente a grabación, non se fixo ningún concerto, bueno, se fixo un en Granada, pero sin ela, sin Magali, con el. É un pouquiño reformado o programa, pero sí un pouco sobre esta temática, pero que sí unha presentación, un concerto tal, por ahora non se fixo, pero non se fixo non porque eu non queira, sino porque, bueno, o tema da programación de concertos en español estranxeiro non é tan fácil, non? É un proxecto que non lle interesa a todo o mundo, ninguén quere arriscar a facer cosas deste tipo, entón, bueno, hai veces que programacións que son máis conservadoras ou... Entón, por ahora non se fixo, pero, bueno, espero si poder facelo unha vez en directo. Sí, sí, claro. Me llama la atención. ¿No hay una demanda creciente de clase alta sudamericana de origen, llamémoslo como sea, en zona Madrid sobre este tipo de música, vamos a decir, colonial? Te lo estoy preguntando, lo desconozco absolutamente. Porque hace 40 años, evidentemente, eso no interesaba absolutamente a nadie, ni a los musicólogos en España, ¿sí? En los últimos, lo digo yo, 20 años ha habido cierto interés en la musicología, pero en cuanto a conciertos, ¿no hay una demanda creciente de este tipo de música? Sí, pero non é tan fácil, porque este proxecto intentei tamén moverlo por aí, presentas o dossier, presentas todo, pero son moitas circunstancias, por circunstancias que sei, a mellor, pois non lle se encaixa ese ano, ou non están de acordo co presuposto, que pode costar facer un concerto, isto que pouco, só somos 3, ou... Claro, non é tan fácil... Interés, sí, por exemplo, a Embaixada do Perú, o Consulado de Perú en España, sí que mostrou moitísimo interés, de feito, si pode que faga unha presentación ali en Madrid de isto, pero, bueno, por exemplo, claro, o que che di no caso da Embaixada é que, claro, nós estamos aquí, o sea, a nosa función, ainda que temos un departamento cultural, é facilitar a vida aos peruanos que viven en Madrid. Entón, claro, si sobran cartos, pois se pode facer un acto deste tipo, pero en realidad non teñen unha partida presupuestaria para facer concertos. Normalmente non teñen, as embaixadas os consulados.
no, pero bueno, sí, verdad, que ainda está un pouco un proceso tamén de divulgar un poquinho máis. Por ahora non o fixemos, pero espero que se faga en algún momento. En latín estaban os cartulares, os misales peruanos. Sí, por exemplo, sí, algúns sí. Este, por exemplo, que escoitamos, o dos Ángeles Custodios, sí, é na Catedral de La Plata, ora se chama Sucre, esa cidade, esa catedral, si estaban nos cantorais, hai unha serie de libros onde somente teñen himnos, e ali están custodiados, en manuscrito, entón, bueno, teño unha copia, claro, entón, pues, bueno, gracias á copia, pues, se pudo, pero sí, están todo que está aquí, manuscritos, no, e libros editados, por exemplo, que vimos antes, que mostrei a imaxe, é un libro editado a finales do 18. Entón, si, todos son fontes, o que se chama fontes primarias, non? Que son fontes orixinais da época. Pero si, todos están manuscritos ou impresos.